Podem ir sentar-me. Oh, Jesus, que boca. Buenos días a todos y a todas. Vamos a iniciar o pleno pleno ordinario correspondiente ao mes de junio. E empezamos ca aprobación de dúas actas, a de febreiro e a de abril. A de febreiro me parece que é a que non se había copiado o debate, entonces volvemos a traer para que a teñan todos ustedes e vexan. Entonces, non sei se hai algunha cuestión con respecto ás actas. Sí, na última. Podes poñer que eu, cando tomei a posesión, que prometí, non xuro? Porque parece como que xuro, eu prometí. Vamos, vamos, sí, gracias. Pasamos a votala con esa modificación, a votar as dúas. Votos a favor? Unanimidade. Segundo punto. Expediente 753-2025, disposición normativas, aprobación, modificación ou denegación. Proposta da Alcaldía ao Pleno da Corporación sobre a Xúa de Paz sustituto. Non sei se hai alguna intervención, se alguén quere decir algo. No, el segundo punto es el expediente de la ordenanza. Ya, por eso yo non lo tenía aquí ben. Vale. Perdón. Ti respecto a outra. O segundo punto é a ordenanza. O Xúa de Paz é o terceiro. Perdón, expediente de disposición normativa, aprobación, modificación ou delegación da ordenanza do viveiro empresarial. Pasámoslle esa ordenanza corregida a todos. Vale, gracias. Bueno, hai unha... O que lles acaban de pasar é a ordenanza corregida nos puntos que estaba incorrecto desde o punto de vista legal e agora hai unha enmienda no BNG que creo que se tratan antes, se non me equivoco, a ordenanza. Nosotros, primeiro quero explicar un pouco por que facemos esta ordenanza. Nosotros facemos esta ordenanza fundamentalmente por unha razón, porque o que tiñamos era un viveiro industrial no seu momento e o que queremos ter é un viveiro empresarial. Corregimos tamén algúns plazos e algunhas cousas desas porque entendemos que é necesario e pretendemos que esa ordenanza permita non que só se instalen industrias como era hasta ahora, senón que se instalen empresas de calquer tipo para que teñamos máis posibilidade de que haxa máis xente que poida acceder a ese viveiro industrial.
dánolles incluso algo máis plazo de tempo e dánolles algo máis plazo de tempo tamén para estar no viveiro, etc. Bueno, creo que todos teñen ordenanza. Será a aprobación inicial, aprobarase e de non haber alegacións se levarase a definitivo o acordo ata entón provisional. A vela someterase ao pleno de novo, vale? Non sei se hai algunha intervención. Bueno, hai unhas emendas a esta ordenanza por parte do bloque que son realmente unha... Vamos a ver. 11 emendas. Non sei se quere decir algo sobre esas emendas, se quere defender, porque as vamos a votar unha vez que ou non sei se quen vai a defender. Vale, pois se olvida. Entendo que o que nos acaban de dar agora fixeron algunhas correccións sobre o que nos habían enviado, non? Sí. Vale. Facemos unhas correccións na primeira emenda que ustedes nos fan, adaptándoas a algunhas cousas que estaban, había algunhas erratas e en base a eso as corregimos, non? Vale, as correccións Que é a que teñen agora na mão. Vale, as correccións que se dixeron foi en base a nosa primeira emenda. Sí. Vale. Entón entendo que as outras sí que as podemos debatir e sí que as podemos votar, non? Porque as outras do resto non modificaron nada. Vale. Tamén preguntar, entendo que vamos a debatir emenda por emenda e votalas unha por unha. Non. Se non me equivoco, creo que non me equivoco, a lei de réxime local dice expresamente que hai que votar defender as emendas unha por unha e votalas unha por unha. Podes votar ao final ou eso, pero que hai que defendelas e votalas unha por unha. Entón, se non estaba facendo eso, está vulnerando os nosos dereitos como concelleiro. Bueno, usted defende a súa que está utilizando o seu tempo para defendelas, e despois nosotros xa vamos a tomar a Pero que eu estou decisión. dicindo que non quero defendelas todas xuntas, que estou pedindo que se faga a segunda lei de réxime local de defendelas unha por unha e votalas unha por unha. É o que eu estou dicindo. E se non vai ser así, pois nada, quero que conste en acta que impugnamos este acordo seña cal seña por non deixarnos... No, a mí me dá igual, por non deixarnos defender e garantir os nosos dereitos. Dixome que estaba no uso da miña palabra, se estou no uso da miña palabra, estou facendo. Sí, pero podo interrumpir, que son o que dirijo este debate. Usted pode defender unha por unha, non hai ningún problema, pero sempre dentro do tempo que ten para este punto do orden do día. E que tempo teño se non temos un regulamento de réxime interno para saber o tempo do que defendo? Un máximo de 5 minutos. Por que 5 e non 7? Porque é o que lle vamos a dedicar a este tema, vale? Pois entonces por nós, entre unha, que como nos deron outra ordenanza, non podemos estudiala nin mirala, fixemos unhas emendas en base aos dereitos que nos temos e evidentemente como non nos deixan exercelos, pois non vamos a, nin tan sequera a votar este punto. Vale. Nosotros vamos a votar as enmendas. Bueno, non sei se quere fazer alguna intervención. Eu quero dicir que se fixo algún cambio na ordenanza que me enviaron por correo electrónico, a mí gustaríame saber que cambios se fixeron, porque non teño nin idea de que... É o que lle acabamos de pasar. Sí, pero claro, tería que lela, volvela a ler, comparar, e ademais son emendas deles que non sei en que se basean, porque, claro, isto creo que non é de rigor, me parece a mí tampouco. Hai que facer outra cousa. Alguna intervención máis? Pois vamos a pasar a votar as enmendas. Unha por unha. A primeira emenda, votos a favor. Non, acaba de Vamos a ver. Acabo de dicirme que acabamos a votar que Usted pode defender ou non. Mire, usted pode defender ou non. Eu xa dixen que podía defender unha por unha, dentro do tempo. Sí. Acabo de decir. Sí. Vale? E tamén me acabo Que foi o de que foi o que usted pediu. E tamén me acabo de decir que se van a votar todas xuntas ao final, cousa que eu lle pedín de votalas individualmente e me dixo que non. E agora me dice que as vai a votar. Sí. Vamos a ver, onde está a seriedade de un presidente dunha corporación dun concello?
¿Dónde está a seriedade desa persoa? Usted quere defenderlas ou quere discutir simplemente No, quero o que se fagan as procedimiento? cousas e que non se nos vulneren Vale. os dereitos que No, temos como señor, non era concelleiros. ningún dereito. Nosotros vamos votar Vale. as enmendas unha por unha. Vale, van a votar Vale. unha por unha? Sí. Vale, acaba de cambiar con referencia Sí, ao antes. Entonces, sí, si sí. vai a Con votar unha respecto por a lo unha, que dixen antes, sí que defende unha acabo por de unha. cambiar. Sí, sí. No, usted dixo que non as iba a defender. Porque non me ves, porque vostede me dixo que non podía Mire, votar non unha nos por vamos a unha. enredar máis neste tema. Enredamos o que vostede queira. Vale. No, non enredamos máis, Sí, sí, porque vamos enredamos todo o que vostede vamos a pasar queira. á votación. E entón van a votar emendas que nadie vai a defender. É iso que vai a facer vostedes neste No, no, ustedes presentáronos aquí e con eso todos os Presentaronos conocemos e aquí, con eso non nos se- utilizamos. non se Usted non mandaron está ni no, siquiera mire, partido. usted non está no uso da Bueno, palabra. pero falo eu, non se Non lle preocupe. chega un portavoz. Non se preocupe, Necesitado falo eu. para 3 concejales. Pois eu creo que con un portavoz ben lle chega. Vale. Vamos a votar unha por unha. Vale. Votos a favor da primeira enmienda. Non, non votamos. Votos en contra. Vai a pantomima, vai a pantomima. Directamente non se vota. Votos a favor da segunda enmenda. Enmenda de modificación. Votos a favor da segunda enmenda. Abstención, sí, hai abstencións. Non votamos, non hai abstención, non votamos. Vale, vale. Eu absteñome. Vale, perdón. Votos a favor da segunda enmenda. A favor. 9. Votos a favor da votos a favor da segunda enmenda. Votos en contra da segunda enmenda, perdón. Abstencións. Unha abstención. 9 en contra, unha abstención e 3 non votan. Cuarta enmenda. Votos a favor da cuarta enmenda. Non hai votos a favor. Votos en contra da cuarta enmenda. 9. Abstencións. Unha abstención. Unha abstención. Sí ou non? Sí, sí. Sí, unha abstención. Votos a favor da quinta enmenda. Votos a favor. Non hai. Votos en contra. 9. Abstencións. Unha. Votos a favor da sexta enmenda. Non hai. Votos en contra. 9. Abstencións. Unha. Votos a favor da sétima enmenda. Non hai. Votos en contra. 9. Abstencións. Unha. Votos a favor da octava enmenda. Non hai. Votos en contra. 9. Abstencións. Unha. Cada acaba de votar. A 9 non votaba. Octava. Votos a favor da novena enmenda. Non hai. Votos en contra. 9. Abstencións. Unha. Décima enmenda. Votos a favor da décima enmenda. Non hai. Votos en contra. 9. Abstencións. Unha. Votos a favor da onceava enmenda. É última. Non hai. Votos en contra. 9. Abstencións. Unha. Quedan resultadas as enmendas presentadas polo Bloque Nacionalista. E, polo tanto, pasamos a votar a proposta de modificación de viveiro industrial a viveiro empresarial. Alguna intervención aquí? Pasamos a votar. Votos a favor da modificación de viveiro industrial a viveiro empresarial. 9 votos a favor. Votos en contra. Non hai. Abstencións. 1. Queda aprobada a modificación dos puntos que antes decía e con posibilidade de alegacións e de un mes, me parece que é, non? Punto número 3. Xulgado de paz. Bueno, todos teñen a proposta para a sustitución, para o nombramento de xulgado sustituto. A don Pablo Illán Montouto. Non sei se hai alguna intervención neste tema. Hai alguna intervención? Non.
Vamos pasar a votar a proposta logo. Votos a favor da proposta, 9, 10. Votos en contra, non hai. Abstencións, 3. Queda aprobado con 10 a favor e 3 abstencións. Cuarto punto. Moción do BNG, creo que están por este orden. De creación dun grupo de traballo para abordar a creación dun plan de emerxencia poblacional en Outeiro de Rei. Ten a palabra o portavoz do Bloque Nacionalista para defender. Que quere defender. Bueno, máis que querer é poder, despois do que acabamos de ver no primeiro punto da orde do día, un xa non sabe esperar deste pleno nin dos criterios do equipo de goberno. Bueno, nos presentamos unha moción, como reza o seu título, para crear un grupo de traballo, nin siquiera para propor medidas concretas, senón para crear o escenario adecuado para que se poidan propor medidas eficaces e eficientes para abordar o que é unha situación de preocupación na cidadanía nos veciñas e veciños do Outeiro do Rei, o cal é a relativa á poboación, e máis ben ao despoboamento, sobre todo en algunhas das nosas parroquias. Son datos INE, son datos obxectivos, son datos tamén do Instituto Galego de Estatística que o saldo vegetativo no país, levamos quizás o dato vegetativo peor de todo o Estado, quitando algúns concellos moi específicos. O Outeiro do Rei non é alleo a esta realidade, o saldo vegetativo nos últimos datos IGE do Concello de Outeiro de Rei é de menos 37, é dicir, falecen máis persoas que as persoas que nacen en Outeiro de Rei. O grupo de poboación máis numeroso en Outeiro de Rei é das persoas entre 55 e 59 anos, cunha idade media, estaba mirando agora os últimos datos SIGE, para dicilo co máximo de precisión, a idade media en Outeiro de Rei son 49,07 anos superior, sensiblemente superior á media galega en Outeiro de Rei, e son datos que tamén se poden consultar nas fontes. Temos máis persoas entre os 80 e os 84 anos que entre os 15 e os 19 anos. Temos moita xente maior, xente nunha poboación cada vez máis envellecida. Preocupa tamén datos como o índice de recambio de poboación activa, que nos di cantas persoas abandonan o mercado laboral e cantas persoas se incorporan. No último dato recollido, abandonan o mercado laboral en Outeiro máis de 220 persoas e só se inclúen no mercado laboral 100 persoas. Poboación máis envellecida, perdemos poboación activa cunha idade maior. Desde logo non é un escenario que permita ter moitas esperanzas para o futuro. Como dicimos en reiteradas ocasións na nosa moción, esta moción non busca repartir culpas. Esta moción non é para castigar o goberno local, non é para castigar o goberno da Xunta, non é para castigar o goberno estatal. É simplemente para contrastar que todas, ámbito local, ámbito autonómico, ámbito estatal, temos un problema. E temos un problema que hai que abordar. E creemos que a mellor maneira de abordalo é con unha solución o máis integradora posible, o máis multidisciplinar posible e o máis completa posible. Os datos poboacionais, o último que menciono, tamén nos dá unha perspectiva preocupante con respecto á nosa rapazada. Temos rapazada, entre os 0 e os 15 anos, temos números comparativamente mellores que o resto de concellos da comarca, pero que cando chegan a unha idade universitaria ou posuniversitaria, marchan do concello. É dicir, temos poboación, nace poboación aquí e en canto pode esa poboación marcha. De novo, non é unha cuestión que recaia únicamente na responsabilidade deste Concello. De tal modo, insisto, constatando que este problema nos atinxe a todas, desde o Bloque Nacionalista Galego propoñemos que se forme unha mesa de traballo, formada desde logo polo equipo de goberno, cas concellerías que crea oportuno, tamén polos partidos de oposición, por representación do tecido asociativo, do tecido empresarial do Concello de Outeiro de Rei, pero tamén do tecido cultural e do tecido deportivo, para, entre todas, buscar medidas efectivas ou propostas eficientes, de novo, para a administración local de cara a que se poidan executar para frear este sangrado poboacional. Creo que se xuntamos nunha mesma mesa a partidos que teñen representación con maior ou menor acerto, non é esa a nosa análise neste caso, con máis de unha administración pública, con xente que vive no territorio, que está nas parroquias, que está no tecido cultural, entre todas, insisto, vamos a poder dar o mellor de nós para frear este sangrado poboacional. Por tanto, a nosa moción insta ao equipo de goberno a crear esta mesa con plazos de traballo, plazos de reunión
lóxicos ou que poidan ser sustentáveis e que poidan elevarse propostas con posterioridade ao equipo de goberno. Esa é a nosa moción, confiamos en que, na medida en que non busca atacar a ninguén, o único que busca é que todas suben os esforzos, entendemos que, bueno, que é unha boa proposta e que esperamos que se pode votar por. Nada máis, gracias. Persoal, ten alguna intervención? Sí, quería decir algo, gracias. Bueno, quero mostrar desde aquí o noso total acordo con o fondo desta proposta. Esta moción amosa unha situación realmente preocupante no que atinxe a poboación de Galicia e por suposto, na poboación de Outeiro de Rei. Non quero repetir aquí outra vez todos os datos aportados pola vosa moción, pero sí que me chamaron a atención 3 puntos principais: a fuga de poboación moza e activa, que me parece moi preocupante, o crecemento residencial ligado a Lugo, e o futuro negro augurado polo Instituto Galego de Estatística para os vindeiros anos, que creo que chega desde agora hasta o ano 35, me parece que falaban. Estes 3 puntos amosan que Outeiro de Rei perde dinamismo nas súas parroquias, o cal podemos comprobar en calquera momento que nos acheguemos a calquera destas parroquias, porque vemos o abandono das casas antigas, das casas tradicionais, vemos que moitas desas parroquias non teñen apenas poboación e a xente que queda é xente moi maior. Non fai falta que non lo diga o INE ou o Instituto Galego de Estadística. Pero excluímos, por suposto, nesta visión de poboacional de Outeiro de Rei as urbanizacións creadas artificialmente neste concello, que sí demostran que son exemplos de cidade dormitorio. Desta moción do Grupo do BNG valoramos que se achegue unha proposta sensata como é a de crear unha mesa plural e aberta que pense conxuntamente un plan de emerxencia demográfica. Valoramos moito tamén que estea centrada na vontade de colaboración. Apoio esta moción porque máis vale actuar agora que logo lamentarse. Estamos seguros de que a prevención custa menos que a reparación e un plan serio pode mesmo atraer axudas de outras administracións. Gracias. Bueno, realmente esta moción me gusta, me parece interesante, porque nos permitirá recordarles a ustedes que está no concello que máis crece nos últimos 20 anos, de todo o entorno, de toda a provincia de Lugo, e creo que incluído a capital da provincia. Creo que temos un crecemento de población de un 25% aproximadamente nos últimos 15 anos, porque non olviden que fai, 20 anos, non recordo exactamente cando foi a fecha da población máis baixa, que foron sobre 4.000 habitantes, 4.020 ou algo polo estilo, e que temos agora 5.000 nas últimas estadísticas, máis de 5.300. Nosotros, se ustedes miraran as estadísticas ascéticamente, verían que a población deste concello, con respecto a outros concellos do mesmo tamaño ou da mesma población, pois se agora debemos estar no puesto número 10 ou 11 da provincia de Lugo, que estamos por detrás, o primeiro por detrás de todas, creo que somos o primeiro por detrás de todas as capitales de comarca e de todos os concellos con un tamaño xa bastante diferente. Pois, home, eu creo que seguramente se pode mellorar, en eso estamos, pero como para fazer un plan de emergencia poblacional, desde logo non estamos, porque se de algo poderíamos presumir é de dar servicios e de asentar población. Creo que desde a rapazada, como dice o señor do Bloque, hasta as urbanizacións artificiales, como dice a señora do PSOE, eu non encontro nada artificial. O de que a rapazada se vai, pois, ao mellor é porque non se fai unha política nacional acorde á axuda a todas as xente xoven. Ao mellor se están derivando os cartos desde o Estado a outras comunidades autónomas e castigándonos a nós, incluso nos temas de industrialización, que parece como se houbera que perjudicar directamente a Galicia porque non está gobernada polo goberno que ustedes apoian. Ustedes apoian os dous, tanto un como outro, como outro, como un. Ademais, con un goberno impresentable a estas alturas
da película, que eu creo que calquera que o apoie pois debería de dar vergonza, pero bueno, ese é o seu problema, alá ustedes, a mí eso non me preocupa, preocúpame o que fai o goberno, pero non me preocupa quen son os partidos que queren arrastrarse con el, ese é o seu problema. Pero, desde logo, nun concello como este, que creceu a población máis que en ningún sitio, eu podo lles dar un dato que ustedes ben o conocen, pero, bueno, ao mellor convén recordalo. Este concello fai poucos anos multiplicou por 2 o número de aulas. Se ustedes se dan unha volta a todo ao redor, o que están facendo é cada día cerrando aulas. Bueno, pois, se eso non lles parece suficiente, pois, eu por un lado satisfacen que traigan esta moción, porque traer esta moción para falar de algo no que nosotros estamos, eu creo que encabeza os 2 millores de toda a provincia de Lugo e incluso uns 2 millores de Galicia. Estou seguro que ningún concello de Galicia, estou seguro, pero segurísimo, non teño datos, pero estou seguro que ningún concello de Galicia multiplicou por 2 o seu número de aulas de primaria, de infantil e primaria nos últimos 10 anos como fixamos nós. Estou segurísimo. Nin os da capital da provincia multiplicaron por 2 o número de aulas, por necesidade de alumnos, evidentemente, non por quereras construir. En este momento xa estamos nunha terceira línea, que para primeiro xa fai falta outra aula máis, en vez de 2, 3. E fai, pois eso, 10, 12 anos tiñemos unha aula por curso. Pero ustedes veñen con esta moción, bueno, pois a verdade, vale, seguro que non hai, eu estou seguro que non hai moitas cousas das que preocuparse, por suerte para nós. Sí quedan cousas sin facer e sí que tendremos que seguir traballando, pero desde logo nesa línea non estamos moi preocupados. Non estamos moi preocupados porque seguro que se pode facer máis, eu estou seguro que podemos facer máis, e vamos seguir facendo máis, e vamos seguir traballando nesa línea, para que isto non seña algo que xa está aí e que nos demos por satisfeitos. Non, nunca nos damos por satisfeitos. E a prova de que nunca nos damos por satisfeitos é que cada día temos máis población, cada día se instalan aquí máis xente e cada día temos servicios millores. Pois eu quero recordar o servicio que acabamos de facer universal para este concello fai pouco tempo, é que a mí non me gusta moito falar dos outros concellos, pero como ustedes son os que gobernan a capital da provincia e a capital da provincia temos lá aí ao lado, pois fai como 3 anos polo menos que temos internet, fibra óptica de alta velocidade en todo o municipio. Incluso nesas parroquias que ustedes dicen que están máis despobladas, que é verdade que unhas están máis despobladas que outras. Pero bueno, eso é lógico, porque non son todas iguales, porque geográficamente non están exactamente no mesmo sitio, pero non porque non teñan os mesmos servicios. Bueno, algunhas, a verdade é que, por exemplo, se pensamos no servicio de carreteras para algunhas parroquias de algunha zona que teñen que ir por carreteras provinciales, a verdade é que están en bastante situación precaria, porque non lles queda máis remedio que acceder por unha carretera provincial. Eso sí é verdade. E ao mellor nesas cousas sí que é nas que hai que incidir. Pero eso xa se poden preocupar ustedes deso, xa que se siguen mantendo na Diputación, porque fai poucos días parece que estaba eso revolto outra vez, parece que estaba o galiñeiro como moi revolucionado, e parece que xa entre ustedes mesmos non se entenden. Pero bueno, eso é un problema de ustedes, ao cual nos teñen acostumbrados en todas partes, que un día dicen unha cousa, outro día dicen a contraria, un día dicen que vamos a pagar non sei canto para estar nun sitio, outro día dicen que non o vamos a pagar, outro día dicen que teñen un compromiso, despois veñen a desminte, bueno, todas esas cuestións das que estamos tan preocupados todos os ciudadanos deste país últimamente, e ustedes veñen con unha moción ao Concello que máis crece por unha emergencia poblacional. Pois entón nosotros non sei que hai que facer. Xa me gustaría saber que hai que facer en algún dos que gobernan ustedes, e que a baixada é significativa e constante. Máis de un e máis de dous. Pero bueno, desde logo nosotros non vamos a aceptar eso. Nosotros estamos sempre en contacto con as asociacións, estamos en contacto con as asociacións deportivas, con as culturales, con as veciñales, e traballamos con elas intensamente desde sempre, e seguiremos facendo. Sobre todo cando esas asociacións non pretenden ser asociacións
políticas que algún momento as houve, agora creo que non as hai, penso que non as hai, non estou seguro, pero penso que non as hai, pero cando realmente o que miran é o seu interés dos seus pueblos, nosotros estamos sempre ao seu lado, colaborando con elas e tendo en conta as súas iniciativas e intentando axudalas. E cando non hai asociación, pois tamén facemos o mismo, porque tamén é verdad que nosotros nunca vamos discriminar a un pueblo porque teña unha parroquia ou un barrio, porque teña ou non teña unha asociación. Nosotros intentamos que os servicios básicos, os servicios importantes que deben de ter todos os ciudadanos, que os teñan. E se hai unha asociación que os pide, que colabore, que axuda, perfecto. Nas asociacións culturales ou deportivas, pois aí estamos. Bueno, ao mellor se preguntamos nelas, igual estamos bastante máis do que están ustedes, pero bueno, eso xa é a súa decisión, que non lles vou a decir a ustedes onde teñen que estar. Ustedes están, como estamos nós, onde nos poñen os ciudadanos, e evidentemente todo o demais son contos, como dice o refrán, non? Entonces, nosotros, non sei se me queda alguna cousa por contestarles. Casas cerradas e embellecementos somos tamén dos concellos que menos temos. Posiblemente hai unha casa cerrada, pero bastante poucas. En todos os casos son vendibles, en todos os casos teñen posibilidade de construirse, en todos os casos teñen posibilidade de restaurarse, e en moi pouquiños casos hai casas cerradas. E o embellecemento, pois, realmente é máis grande do que nos gustaría, pero é máis grande en todo o Occidente, non en todo Galicia, nin en todo España, senón en todo o Occidente o embellecemento é bastante grande. E por eso nosotros tomamos medidas que en algúns casos son únicas, como un programa de conciliación familiar que non ten ningún concello, e que somos capaces de que os papás poidan ternenos e conciliar. Algúnas familias para eles é vital, e eu podo asegurar que eso tamén nos axuda a asentar población, a fijar población e a traer xente a Outeiro de Rei. Por lo tanto, desde o punto de vista de traballo, pois temos un polígono industrial que xa me gustaría que fora máis grande, pero tamén se comparamos o tamaño de concello co tempo que leva iniciado ese polígono, pois tamén se pode comparar, resiste a comparación con calquer outro concello. Ademais, desenvolto ca colaboración intensiva do concello. Por lo tanto, porque, por exemplo, a Diputación de Lugo tampouco se acordou de fazer aquí un parque empresarial, tampouco se acordou. En outros sitios que se acordou, ao final non o fixo, noutros fixo. Entonces, ustedes que son, e digo eso porque ustedes son responsables neses organismos. E cando fan eso, pois, e deciden certas cousas, pois, fano dunha maneira sectaria, dunha maneira absolutamente sin ter en conta as necesidades da población, os sitios onde se poden desenvolver. Pois, eu que sei, podemos poñer outro exemplo, como algo que está moi en polémica nos últimos tempos, que ademais se lo contestou fai pouco tempo unha veciña de un pueblo, cando ustedes criticaron a falta de posta en marcha todavía do centro de día. Dixolles unha veciña de un pueblo determinado. Dixo, oiga, ustedes que reivindican tanto o centro de día do Outeiro de Rei e non son capaces de abrir os que teñen ustedes feitos na Diputación, sendo responsables do bloque. Bueno, pois cousas como estas, pois eu creo que son as que os ciudadanos fan que as teñan en conta e que os teñan a ustedes onde teñen que estar desde fai 40 anos, e espero que sigan estando, porque, lógicamente, unha cousa é predicar e outra cousa é dar trigo. Ustedes decidiron a creación na Diputación de Lugo, bloque, PSOE, bloque, onde poñer os parques empresariales a seu libre albedrío sin preguntarlle a naide, o mismo cos centros de día, e agora non son capaces nin de abrirlos, nin son capaces de acabar os parques empresariales. E despois veñen os concellos a dicir que non nos desenvolvemos. Pois algúns desenvolvémonos incluso sin eles, sin os que nos tiñan que axudar, que non é que seña o diñeiro deles e teñan a posibilidade de facelo ou non facelo. Non, o diñeiro é de todos, porque os presupuestos que temos os concellos
E os que teñen as outras administracións financiase co diñeiro de todos, sabe? Entón, como se financia co diñeiro de todos, deberíamos de repartir con todos. Deberían facer o que fixamos nós cando estendemos a fibra óptica a todo o concello de un golpe. Pois poñer a fibra óptica tamén onde hai pouca xente, onde hai pouca rentabilidade, onde a empresa e o convenio do Estado non o iba a facer. Non o iba a facer, porque moito falar, moitos encherse a boca, algúns dirigentes da izquierda, de querer asentar población, de axudar a xente máis necesitada, cando chega a hora de verdad, pois chegan a Outeiro de Rei, por exemplo, por poñer un exemplo e non falar de outro sitio, e dicen, mire, onde lles vamos a poñer fibra óptica con un convenio do Estado e da compañía é en Guillar, en Robra, en Silvarrei e en Outeiro de Rei. Xusto. Onde saia rentable poñelo sin axuda de nai. E nas parroquias das que ustedes ahora se acorden e dicen que están despobladas, pois aí nadie se acorda de levarlle fibra óptica. Nadie se acorda de levar a carretera en condicións máis ou menos aceptables, pois eu que sei, desde Rábade hasta o límite con Friol. Claro, como se van a asentar a población. Claro, únicamente se queren que nosotros arreglamos as carreteras da outra administración e eles se queden con diñeiro para fazer as súas cacicadas e as súas tonterías. Pois non, señores. De todas formas, bueno, insisto, alá ustedes, nosotros, esta moción a mí me encantou vela, porque dicen, pois non debemos ter moitas cousas que reivindicar, cando realmente o que pretendemos sendo os primeiros en este tipo de cuestións, de asentamiento de población, de cantidad de nenos, de parque empresarial comparable co noso tipo de concello, que as nosas posibilidades e cos anos que leva, pois tamén dos primeiros que máis empresas ao mellor ten asentadas, etcétera, etcétera, pois resulta que nos venen a pedir unha moción deste tipo. Non se preocupe, que seguiremos traballando nesa dirección. Eso non o vamos a olvidar, eso non vamos a deixar nunca. E gracias a ese traballo feito ao largo dos últimos 40 anos, que gobernou o Partido Popular, e ustedes tuveron unha oposición sempre que as mesmas pretensións de poñer pan na roda, de incordiar e de crear problemas, pois gracias a ese goberno do Partido Popular, dentro dese sectarismo que utilizou a Diputación durante moitos anos que ustedes gobernan, dentro do sectarismo que utiliza o goberno de España, que neste momento ni siquiera sabemos que liquidación vamos a ter, os concellos, non o douteiro, os concellos, pois, ainda dentro de toda esa situación, pois nosotros estamos á cabeza do desenvolvemento, do crecimiento, da cantidad de nenos, de mínima cantidad de casas cerradas, etcétera, etcétera. Non sei se quero fazer alguna intervención máis. Por ben. 2 ou 3 puntos intentarei ser o máis breve posible, porque realmente en parte descorazonador, en parte realmente decepciona moito coa política municipal que a súa réplica sexa sempre exactamente idéntica, presentemos a moción que presentemos. Vostede dedica o seu tempo sempre, en todo caso, a falar de Pedro Sánchez, da Diputación e de outros concellos, e nunca, ou prácticamente nunca, é o meu turno de palabra, por favor, respete o turno de palabra deste voceiro da oposición, teña polo menos un pouco de educación. En todo caso, bótase moito en falta que non se fale de Outeiro de Rei desde a alcaldía, desde o equipo do goberno de Outeiro de Rei. Nos traemos aquí unha moción para crear un grupo de traballo netamente amistoso, unha moción que seguramente ninguén no seu sano juicio estaría votando en contra. Vostede mesmo dice que lle gusta, de que lle parece interesante, pero que vai a votar que non. Admite que se pode facer máis, pero vai a votar que non. Di datos relacionados con o envellecemento da población que ni sequera son certos, e os datos están onde están para comprobalo. Eu creo que quero lle lembrar unha cousa que xa lle lembrei en algún outro pleno, señor alcalde. Eu non son concelleiro en Pol, non son concelleiro en Cospeito, non son diputado en Santiago e non sou diputado en Cortes en Madrid. A mí, o que faga a Diputación en outros lugares, ata certo punto, na miña labor de concelleiro en Outeiro de Rei, non me importa ni me preocupa. E o que fagan outros compañeros ou compañeiras de outros grupos municipais nos outros concellos, sabe, estará ben feito ou estará mal feito, a mí ni me preocupa ni me importa sendo concelleiro de Outeiro de Rei. Eu traio aquí propostas para este concello. E lembro outra cousa, que parece que vostede esquece de maneira bastante interesada de cando en cando. Primeiro, eu tamén son veciño de Outeiro de Rei, e segundo, eu represento a veciños de Outeiro de Rei. As miñas demandas non son exabruptos radicais de un fanático da esquerda, son propostas para a miña veciñanza, propostas que escoito ou que vexo necesarias despois de falar con os veciños e veciñas. E insisto, tamén eu son veciño e veciña, teño dereito a propor cousas. Propor cousas que non se quiten do medio como unha radicalada e se me dea unha contestación de fondo e razonable. Vostede non fai nin unha cousa nin a outra.
Xa era raro, e remato xa con esta mención, xa era raro que non mencionara vostede a Pedro Sánchez, parece que se mañán chove vai ser culpa do Pedro Sánchez, a quen eu non defendo ningún, vou a defender, pero desde logo non creo que teña Pedro Sánchez a culpa dos datos poboacionais obxectivos e contrastables en Outeiro de Rei. Quédese vostede coa súa autocomplacencia, co aquí facemos todo ben. A nosa moción non buscaba dicir que vostedes fagan nada mal, ou non busca dicir que fagan algo mal. O único que buscaba dicir é algo que vostede tamén asegurou, e tiñamos un punto de encontro, que é que seguro que se pode facer máis. Nós estamos nesa línea e propoñémoslle unha man tendida con todo o respeto institucional do que pode facer gala este grupo para traballar nesa línea todos xuntos. Non lle gusta a palabra emerxencia, cámbielle o nombre a plan de traballo para a fixación da poboación Outeiro de Rei, nós seguiremos mantendo esta mesma moción. Vote a favor e sigamos esa senda, se non lle gusta a palabra emerxencia poboacional ou se lle xera inquedanza. Nós non buscamos con esta moción atacar a ninguén, señor alcalde, o que buscamos é dar e contribuir no que nos poidamos a algo que vai a ser beneficioso, insisto, para todas as veciñas e veciños do Outeiro de Rei. Se vostede, por riba desa vontade, o único que di é non, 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 bueno, pois vaya por Dios co alcalde que nos tocou en Outeiro de Rei. Permitan esa mención para acabar. Moitas gracias. Eu tamén estou de acordo con que en cada pleno que se fai, en moción que se presente, erro que se presente, sempre hai unha alusión ao Goberno Central, a Deputación. Estamos en Outeiro de Rei. O que nos importa é Outeiro de Rei e non o que ven de fora. Mire, nesa mesa poderíanse tratar temas como a creación dun banco público de vivenda baleira en colaboración cos diferentes parroquias. Poderíanse tratar temas como bonificacións ou axudas ao alugueiro para menores de 35 anos, un plan para rehabilitar casas e espazos comuns nas parroquias, fomentando o alugueiro social rural, e incentivos fiscais para que instale un negocio ou pequenos servizos nas parroquias, servizos para maiores en clave de convivencia interxeracional. Cousas como esas poderíanse tratar nunha mesa, cousas positivas para un concello como Outeiro de Rei, que o din as estatísticas claramente, está embellecido. Nada máis. Vale, pois... empezo contestando ya o último que interviu, que dice que sempre hai alusións ao Goberno Central e á Diputación. Vostedes escudense en que só estamos neste concello, pero que as actuacións que pode levar a cabo un equipo de goberno de calquer concello, por desgracia, que é a legislación que temos e a actuación que temos, é que os presupuestos non van directamente en función do número de habitantes a cada concello, non? Hai administracións noutro ámbito que toman as decisións que nos afectan aos concellos. E entón, evidentemente, cando a Diputación toma decisións, nos afecta ao Concello de Outeiro de Rei. Cando o Goberno Central toma decisións, nos afecta aos concellos e aos veciños, porque nos afecta na ingente cantidad de impuestos e na forma de repartirlos. Entón, como nosotros, Corporación Municipal, temos que traballar cos recursos na inmensa maioría que nos chegan de outras administracións, pois temos que falar delas. Eu xa sei que a vostedes non lles interesa falar delas, porque as gobernan dunha maneira sectaria, onde as gobernan, e nos repercuten a nosotros. Esa maneira sectaria que teñen de gobernarlas non repercuten a nosotros. Nos repercuten aos veciños de Outeiro. Vostede que dice que é veciño de Outeiro, pois lógicamente debería de ter en conta eso. Ao mellor debería de facer unha moción pedindo que a carretera que vai de Raba de Friol, que pasa por cerca de onde usted vive, que estuvera en perfectas condicións, sendo dunha diputación provincial facendo unha unión interparroquial de varias parroquias, incluso de 2 concellos. Ao mellor iso é o que polo que se deberían preocupar. Eu xa sei que usted ven aquí e non lle preocupa o que fai a Diputación. Bueno, pois se lle preocupa o que fai a Diputación, os diputados do bloque que están na Diputación votou-nos usted. Senón non estaban. Usted e máis algúns máis. Claro, evidentemente. Entón, eles son responsables de que nosotros teñamos unha financiación ou teñamos outra. E se non teñamos unha financiación ou outra, podemos centrar máis os esforzos nunha cuestión ou noutra. Ou en calquera cuestión, os podemos centrar máis. Eu de Sánchez non falei, foi usted o único que falou. E mira que hai que falar de Sánchez, dá para falar largo e tendido. Eu non falei de Sánchez, só o nombrou usted. Sí, eu non o nombrei, non o nombrei para nada. Eso non quer decir que non o teña na memoria, que sí que o teña na memoria, por desgracia. Botas en falta falar de Outeiro, pero se estuve falando todo o tempo de Outeiro. Dei 2 ou 3 pinceladas con respecto á Diputación e ao Goberno de España, que é o que nos está afectando, o que nos está
aniquilando o presupuesto dunha maneira sectaria con respecto a outros concellos. Hai concellos que a mitad de población que a Diputación lles dá máis dinheiro que nos dá a nós, que temos o doble. Pois, se eso non é sectarismo, veña Dios e o vese. Dice que o que faga a Diputación non lle importa, pois entón usted preocúpase ben polos seus veciños. O que faga a Diputación non lle importa, usted ten que chegar á súa casa, o único camiño que ten, a única carretera que ten é provincial. Pois está ben, así lles ten que ir, claro. Pois seguro que aos seus veciños lles vai gustar que usted diga que o que fai a Diputación non lle importa, vale? Non, usted é libre de decir o que queira, de fazer o que queira, e nosotros tamén. E depois os veciños son libres de votar a quen lles dé a gana, que é como fan sempre. O alcalde non lles toca, non lles tocou ninguna lotería. Algúns viñaron a buscar ustedes, e os demais é porque queren. Non cae do ceo, non toca na lotería. Simplemente, e ademais os veciños do Outeiro non están engañados con el, porque se non me equivoco é a 7ª vez consecutiva que o apoian mayoritariamente. Entón non lles tocou en ningún lado. A moitos dos que viñaron de fora, ustedes, como a usted, o cual a mí non me parece mal, ademais acollos a todos encantado da vida, pero veñen porque queren. E supoño que vendrán porque lles parece que en Outeiro de Reis está ben. Eu creo que algúns de ustedes me parece que hasta algunha vez o reconoceron en algún sitio, non o sei, a mí non, pero bueno, creo que algunha vez o reconoceron, que en Outeiro se estaba ben. E decíame antes que porque eu decía que había que seguir traballando. Home, só faltaba que non houbera que seguir traballando. Podíamos haber tido un crecimiento do doble e tendríamos que seguir traballando. E o día que pensamos que non temos que seguir traballando, por lo menos algúns, nos marcharemos e non nos dedicaremos á política. Está claro que por moi ben que esteñamos, por moito que señamos o primeiro concello que ten máis crecimiento, por moito que señamos o concello que multiplicou por 2 o número de aulas en primaria, en infantil e en primaria, por moito que teñamos un bon polígono industrial, pois evidentemente queremos máis, e vamos a seguir crecendo, e vamos traballar e facer todo o posible, como fixemos hasta ahora, por seguir crecendo, por seguir mellorando a vida de todos os ciudadanos do Outeiro, por seguir facendo que os ciudadanos do Outeiro cada vez teñan un nivel económico máis alto, porque tampouco hai que olvidar que estamos entre os primeiros concellos con nivel económico dos seus ciudadanos, tampouco hai que olvidar eso, e tampouco hai que olvidar de onde viñemos fai uns cuantos anos. Xa sei que ustedes, algúns dos que están aquí, pois non o saben, pero párense a preguntarlle a xente, os que levamos aquí toda a vida, que sempre vivimos aquí, pois sí que o sabemos, e sabemos o que pasaba hai 50 anos, ou 60. Entonces, sabemos de onde vimos, pero seguiremos traballando para ter máis crecimiento. E ustedes poden fazer propostas cando queiran, non fai falta fazer ninguna mesa de traballo, non fai falta fazer ninguna comisión, poden as facer. Se son razonables, as aceptaremos, e se non o son, non as aceptaremos. E nada máis. Por lo tanto, creo que non me queda nada sin contestar. E de logo me chama a atención que non lle importa o que fai a Diputación. Cando un concello como o noso, que ademais as obligacións principais da Diputación, a súa existencia en sí, é precisamente para atender a concellos de menos de 20.000 habitantes. Sin eso, se non fai eso, realmente non debería existir. E cando é tan sectaria como a Diputación de Lugo, pois ao mellor non debería de existir. Pero evidentemente non se vai sacar unha e deixar as outras. Ou as hai en todos os sitios ou non as hai. E iso é unha responsabilidade de ustedes. Bloque é SOE é bloque. Pois eu sei que ustedes a veces queren indilgar esa responsabilidade todo o SOE, pero o SOE sin ustedes non podría gobernar. E ustedes sin o SOE, pois moito menos, claro. Non sei se o podrán seguir facendo, pero eso xa é un problema de ustedes, un lío de ustedes, que non é a primeira vez que lles pasa, pero bueno, eso tampouco sei por que é, nem me importa, pero desde logo por algo grave debe ser. Vamos pasar a votar esta moción, porque a mantén, non? Sí, vale. Votos a favor da moción? 4. Votos en contra?
9. A abstención non caben, con cual queda rexeitado. Moción do PSOE relativa á adhesión á rede ELG, rede de entidades locais gandeiras cárnicas. Ten a palabra a responsable do PSOE. Desde o Grupo Municipal Socialista traemos hoxe ao Pleno unha proposta sinxela, de sentido común e profundamente conectada coa realidade do noso concello, que o Goberno Municipal valore formalmente a adhesión de Outeiro de Rei á recentemente creada Rede de Entidades Locais Gandeiro-Cárnica, impulsada pola FEM. A razón é moi clara. O sector gandeiro e cárnico é unha das bases económicas e sociais do noso concello, da nosa comarca e da provincia de Lugo. Temos datos que o avalan. Máis de 160 explotacións bovinas, alrededor de 70 de ovino caprino, 37 de porcino e máis dunha dúcia de explotacións de aves de curral. Sabemos tamén que as cifras van en descenso. O sector enfróntase a un despoboamento progresivo, a dificultades para o relevo xeracional, a problemas de prezos, a unha perda de peso político nas axendas institucionais. Esta rede institucional, xa en marcha con máis de 60 concellos e 14 deputacións de todo o Estado, pretende visibilizar, coordinar e defender o sector gandeiro-cárnico desde o ámbito local. Queremos que Outeiro de Rei estea presente, que teña voz e que poida aproveitar espazos de colaboración, proxectos comuns, fondos europeos e iniciativas legislativas que poidan xurdir a través desta rede. Non pedimos un gasto novo, non pedimos compromisos inmediatos, pedimos simplemente que se valore formalmente a adhesión. E facémolo pensando nas explotacións familiares do noso concello, nas xeracións que están ao fronte e nas que veñen detrás. Porque apoiar este sector é tamén apoiar o emprego, a soberanía alimentaria, o cuidado da paisaxe e a fixación de poboación no rural. O sector cárnico, e especialmente o bovino de carne, está gañando peso na nosa zona. A reorientación de moitas granxas do leite cara a carne é unha realidade que tamén require espazo institucional. Non queremos que Outeiro quede atrás mentre outros concellos galegos e do Estado xa están participando activamente nesta rede. E remato cunha mensaxe de colaboración. Esta non é unha moción partidista, é unha proposta para o sector, para o rural e para o futuro de Outeiro de Rei. E agardamos contar co apoio de todos os grupos. Grazas. Sí, atopamos unha moción que en espírito nos poderíamos aprobar, adianto que nos absteremos. Creemos que a rede de entidades locais é unha entidade, como ben dicía o compañero do PSDG, de recente creación, da que aínda con honestidade non sabemos... Pero non momento, non lle entendí ben, que se absteñen ou non dixo eso. Digo que adianto que nos absteremos cando se vai a votar. Eso era o que non entendí. Que é unha rede, xa digo, que con cuxa filosofía nos poderíamos estar de acordo, pero despois de facer unha investigación sobre que é a rede, cales son os seus obxectivos, o que detectamos é que quizás o epicentro da rede, polo menos neste momento, estea localizado na colaboración público-privada entre concellos e entidades que nos entendemos como empresariais do sector cárnico, entendido como grandes cadeas de producción ou grandes cadeas de distribución. Queremos que quizás o apoio desde os concellos pequenos cara a esta industria teria que quizáis máis ter o epicentro nos pequenos produtores ou nas pequenas entidades de producción. Estamos de acordo, xa digo, no crecemento estratégico do mundo rural, na creación de valor, na posta en marcha de iniciativas, na fixación de poboación. Esas cuestións, desde logo, están na rede e nós estamos de acordo con esa filosofía que trascende a rede, pero insistindo, en primeira parte, por certo descoñecemento porque a rede ainda empeza a funcionar e en segundo termo porque creemos que o epicentro debe estar máis na pequena produción, en apoio ao pequeno e a pequena gandeira, o noso voto é a ser abstención. De todas maneiras, sí que queremos recuncar outra vez no que dicía xusto ao principio, que nos felicitamos que a iniciativa veña a pleno e é unha iniciativa desde logo que se agradece, non? Desa senda de iniciativas que pensan na cidadanía do Outeiro do Rei, o cal é certamente refrescante de atopar neste pleno. Bueno, pois nosotros, como viñamos facendo sempre, ao largo do tempo, sempre estivemos apoiando o sector rural, evidentemente o sector gandeiro, o sector cárnico, o sector leiteiro, o sector primario, en definitiva, e
e nosotros non vamos ser ambiguos, nosotros vamos votar a favor desa moción e veremos despois a integración, espero que sí, que supoño que nos integraremos porque me parece que é lógico que nosotros todavía temos un sector importante e que eu creo que hai que medilo. A mí me gustaría que seguira habendo tantas explotacións como antes, pero evidentemente non pode habelas. Non pode habelas por dúas razóns. Unha, porque as explotacións tenden a ser moito máis grandes, e segunda, porque se diversifica moito máis a actividade económica neste concello. Antes, evidentemente, se nos retrotraemos, como dixen antes, uns cuantos anos atrás, a actividade deste concello era agrícola, ganadera, e unha agricultura de subsistencia. Lógicamente, nin hai agora, nin queremos que haxa. Queremos que a agricultura, a ganadería, neste caso a ganadería, pois seña unha ganadería con rentabilidade, onde a xente pode vivir con dignidade como pode vivir a xente da ciudad, como pode vivir en calquer outro sitio. Entonces, nosotros que facemos desde o Concello? Pois apoialos. Nosotros fomos dos primeiros que poñamos en marcha, non digo que poñamos en marcha, pero casi podo decir que poñamos en marcha unha asociación de defensa sanitaria para todos os gandeiros do Outeiro de Rei. Pero non só a poñamos en marcha intentando colaborar e axudar a gestión, senón poñendo diñeiro encima da mesa. E seguimos todavía poñendo. Para todos os ganaderos sin discriminación, para todos os ganaderos, non para as industrias. Entonces, que ojalá soubera aquí tamén, que tamén axudaríamos, e nos parece que tan bon é o ganadero como a industria, o sea, é todo absolutamente necesario. Xa sei que hai algúns sectores ustedes que teñen sempre enfocado as industrias e as empresas son malas e os pequenos produtores son bons. Pois, sin empresas non pode haber pequenos produtores e sin pequenos produtores, pois realmente non hai población fijada no rural. Por lo tanto, nosotros estamos a favor desa iniciativa e como estamos a favor, aprobamos, vamos a votar a favor e supoño que nos vamos a adherir porque entendo que polo que conozco, non o teño conocido en profundidade, pero polo que conozco creo que sí que está ben adherirse. Non sei se quere dicir algo máis. Quería comentar algo, no, agradezo que apoyen a miña moción, pero quero lles dicir aos compañeros do BNG que penso que se un concello como o noso se adire a esta rede, pois é unha maneira de facer forza entre todos. É unha unión, nesta rede aparecen concellos, deputacións de diferente signo político, non teñen por que ser todos do mesmo signo político, e por suposto que ten que estar a empresa privada, por suposto que ten que haber xente privada apoiando unha cousa como é esta, ten que haber un acordo entre todos, tanto a parte institucional, administrativa, como a parte privada, a parte das empresas, para que saia adiante unha cousa semellante, non? E que penso que é positivo tamén para as pequenas explotacións, por suposto. Entón, nada máis. É unha mágoa que non apoyen directamente a moción. Algo máis? Non. Bueno, pues nada, nosotros non teño moito máis que decir, evidentemente vamos a apoiar, que ten que haber empresa privada é evidente, hai xente que ao mellor non o ten moi claro, pero nosotros o temos máis que claro, é realmente aquí dinamiza que fai que a economía prospere e tire, e a empresa privada pois é o mesmo unha empresa cárnica que é un produtor de carne, que en algúns casos a mellor xa ten 2 ou 3 traballadores, que xa é unha empresa. En outros casos, pois é un autónomo que fai 2 cousas á vez. A parte de manter unha actividade económica, poder que todos ou moitos poidamos comer carne cando necesitemos e cando consideramos, e ademais a precios razonables, e ao mesmo tempo son os que chegaron aquí a situación medioambiental que temos, que a veces agora, cando a tratan os técnicos, pois trastócase un pouco e hasta ahora, cando digo hasta ahora, non digo hasta ahora mismo, pero digo hasta fai poucos anos, toda esa situación que tiñamos boa desde o punto de vista medioambiental, pois fíxose prácticamente gracias a esa xente que viviu no rural, que tuvo ganaderías, que tuvo ganaderías de carne, ganaderías de leite, que tuvo agricultura, etcétera, etcétera,
e a veces agora se lles está poñendo bastantes dificultades, cando realmente eu creo que son os que saben, porque son os que conseguiron que a esta situación chegáramos en boas condicións, e a veces eso tamén lo hai que ter en conta. Espero que desde estas asociacións tamén se poida loitar contra eso para que se lle facilite as cousas a esas empresas, a esas produtores, porque non podemos olvidar que ter garantizada a alimentación é algo tan fundamental. Eu creo que non hai casi nada tan fundamental. Ao mellor a seguridade, pero porque agora, por desde fai moitos anos, pois evidentemente a alimentación casi a poñemos en segundo orden, porque témola moi fácil de acceder a ela, todos, pero é vital, e polo tanto eu creo que estes sectores hai que apoialos, hai que axudarlles e hai que facer que tiren o máis posible, que ademais crean riqueza e postos de traballo. Algo máis? Pois vamos pasar a votar a moción. Votos a favor da moción? 10. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 3. Queda aprobada con 10 a favor e 3 abstencións. E pasamos a unha moción, vamos a ver, punto número 6, moción do PP en defensa do Estado democrático e contra a corrupción. Bueno, é unha moción que teñen todos ustedes. Eu creo que a podría ler, pero me parece que non é necesario. Vou ler a proposta de acordo. E dice o seguinte: o Pleno da Corporación Municipal acorda amosar o seu rexeitamento expreso á corrupción instalada no seno do PSOE, no Goberno de España e na contorna personal e política máis próxima ao presidente Pedro Sánchez. Aquí sí que lle falo de Pedro Sánchez, por primeira vez. Condenar as acusacións realizadas polos membros do Goberno de España e os seus socios, non olvidemos eso, atacando a xusticia, a xornalistas que están destapando as tramas de corrupción que rodean a Pedro Sánchez. Terceiro, exixir ao Goberno de España a inmediata depuración das responsabilidades políticas derivadas dos casos de corrupción coñecidos nas últimas datas e solicitar dos seus socios nas distintas institucións a revisión dos acordos de goberno ou apoio político. Cuarta, requerir ao Goberno de España que de xeito urxente adote as medidas necesarias para garantir a colaboración activa con todas as instancias xudiciais, parlamentarias e administrativas que investiguen posibles irregularidades na súa xestión. Quinta, solicitar ao Presidente do Goberno de España a disolución das Cortes e a inmediata convocatoria de eleccións xerais para permitir que os españois, a través do seu voto, abran un novo tempo político. Bueno, eu creo que o que está pasando en España nos últimos tempos, entendo que o Partido Socialista, que é o que está afectado directamente, non digo Pedro Sánchez, digo o Partido Socialista, debería pensar, creo eu, no futuro. Non sei se lle importa pensar ou non lle importa pensar no futuro, a mellor non lle importa. Pero, desde logo, a min me importa que sendo unha persona que evidentemente non son do PSOE, non o fun nunca, nin cando era moi xoven, pois eu entendo que é necesario ter un Partido Socialista forte, normal, e con posibilidades de gobernar. Cantas menos veces mellor, pero con posibilidades de gobernar. Porque nunha democracia a alternancia é fundamental. Sin alternancia non hai democracia, eso está claro. Pero neste momento, despois do que se está vendo, despois do que queda por ver, porque ademais, eu sempre digo algo moi sencillo, que ademais entende calquera. Temos unha serie de cuestións que parecen delictivas, se se confirman, de alguén que recibiu prebendas económicas, de postos de traballo. Bueno, algunhas están claras como cando un dice
está contratado e dice eu non sei onde vou traballar, eu non sei cal é o meu posto de traballo e eu non sei cales son os meus compañeiros. E outras persoas que dicen non, eu me pagaron pero nunca fui traballar. Bueno, eses temas son gravísimos, pero eu creo que hai outros temas todavía moito máis graves, presuntamente, non? Eu creo que, evidentemente, aí estarán implicados pois, os que esteñen, xa veremos os que están implicados. Porque están os que o querían fazer e os que o fixeron. Dos que o fixeron, se é verdad, pois ainda non está moi claro quenes son e cantos son. Dos que os querían facer sabemos algo polo que saliu nas prensa nos últimos tempos. Pero o que está claro é que eu supóñome que o Partido Socialista non será así. Eu quero creer que non será así, aunque xa noutras épocas tuvo casos de corrupción moi graves. Pero, bueno, é un partido moi grande, pois pode ter no seu serno delincuentes, pode ser. Pero o que debe facer é corregir esa situación e buscar unha solución para que todos os españoles esteñamos nun país que non nos teñamos que avergonzar do noso goberno. Pero eu creo que hai outra xente que casi é peor, porque se é grave un corrupto, máis grave é o que llo permite. Non sei se é que se beneficia, entón por eso llo permite, ou é que pois non o podo entender. Se non é eso, xa non o podo entender. E aí están moitos partidos políticos en España. Aquí está o Bloque. En outras partes de España están outros. Bueno, está o Bloque, está... Bueno, non sei se Sumar ten algún diputado en Galicia, siquiera, non estou seguro. Pero é outro dos que apoia o Partido Socialista. Entonces, ustedes como responsables, son os do Partido Socialista, outros do Bloque Nacionalista Galego, pois me parece que deberían pronunciarse, non? Ustedes verán. Nosotros, desde logo, traemos esta moción porque creemos que esta situación é insostenible, non se pode manter no tempo. Non podemos permitir que un goberno esteña nesta situación, que cada día nos levantemos con algo pois máis grave que o día anterior. Que cada día se cometan ilegalidades, se fagan leyes ad hoc para salvar a certos personajes, montemos un espectáculo en unha reunión que acaba de ter a OTAN, onde resulta que firmamos unha cousa e decimos outra, onde un día vimos e decimos que vai ser un porcentaje, está pactado ao día seguinte nos desminten. A min realmente me dá vergonza que o meu goberno faga eso, porque España é un país serio. O que pasa é que non ten un goberno serio. Pero é que se os seus apoios, que son o Partido Socialista fundamentalmente, e os restos dos partidos políticos, que é unha maraña de partidos de todo tipo, desde a extrema izquierda hasta a extrema dereita, nacionalistas e comunistas, que non sei cantos son, pero, bueno, lévame algo de tempo contalos, pero que son un montón deles, pois non podo entendelo, que nesa situación de corrupción na cúpula máis alta do goberno, porque ahora mesmo se está falando moitas veces de que no goberno non hai corruptos, como dixo a ministra Alegría, a portavoz, fai poucos días, pero que o señor Ábalos hasta fai 4 días era o número 2 do Partido Socialista, pero ademais era o ministro de Fomento, de Transportes, o ministerio máis importante, un dos máis importantes do goberno. Entonces, pois non o sei. É que cando sustituíron ao señor Ábalos, sustituírono polo señor Cerdán. O sea, o número 2 primeiro e o número 2 despois, que estaba nunha situación, parece que peor si cabe, non? Entonces, hombre, non sei. Eu creo que en este momento é insostenible manter un goberno en esa situación. Eu creo que o que hai que facer, ademais o goberno está tranquilo, como dice a veces o seu presidente, pois é moi sencillo, vamos a unhas eleccións, convocamos eleccións, volverá a ganar, que xa dixo que se iba a presentar outra vez, e paz e gloria, non pasa nada. Os demócratas aceptamos hasta non gobernar cando ganamos, porque nos pasa varias veces, e en varios sitios. No goberno de España tamén nos pasou, por primeira vez na historia da democracia reciente, pero tamén nos pasou. Entonces, bueno, pois non pasa nada. Quen teña a última palabra son os ciudadanos, son os que poñen o voto, e
E nosotros non pedimos nin siquiera, que eu creo que era o que tiñamos que pedir todos os días, a dimisión do presidente do goberno, pero bueno, o que pedimos é unha convocatoria de eleccións para que os ciudadanos non teñan que pasar o bochorno que están pasando, non teñan que estar vendo polo resto dos países do mundo o que está pasando en España, co goberno que temos, non o que pasa en España, senón o goberno que temos. Entón, por lo tanto, eu pediríalles que aproben esta moción, que o pensen. Eu xa sei que será dura para ustedes, para calquera deles, o mesmo para o que pertenece ao partido do goberno, que o apoya, o que é cómplice das súas actividades, pero a veces na vida vale máis rectificar a tempo que a non hundirse con el. Ustedes verán. Non sei se quero facer alguna intervención. Sí. Mira. O bipartidismo está atravesado pola corrupción dos pés á cabeza. Tanto o PP como a PSOE vanse alternando no espectáculo lamentable que dan á sociedade. A corrupción é un elemento estructural da chamada transición política, da ditadura franquista á democracia constitucional. É un dos síntomas da escasa calidade democrática do modelo de Estado que resultou do réxime do 78. Atravesa dende a monarquía hasta os partidos de alternancia partidista que a sosteñen. De aí que de maneira constante PSOE e PP se teñan alternado en escándalos de corrupción, co desvío e uso caciquil dos recursos públicos. Esta situación provoca o descrédito e a desafección da política na sociedade, fronte ao discurso de todos son iguais, que procura distanciar a maioría social da política e abre paso ao avance da dereita reaccionaria. O BNG reivindica con orgullo que nos máis de 40 anos de historia que ten o Bloque pasamos por moitos gobernos de concellos, de deputación e mesmo do goberno da Xunta e o BNG non tivo nunca ningún cargo público, nin electo condenado por corrupción. A honestidade e a coherencia definen a práctica política do BNG, porque os e as nacionalistas galegas entendemos e facemos a política de maneira diferente. A honestidade e a loita contra a corrupción veñen de onde veñen, fan parte da nosa práctica política institucional. Diante dos máis recentes escándalos que afectan o núcleo da máxima dirección do PSOE, tanto a nivel do partido como do goberno, con 2 secretarios de organización e un ministro da carteira do Executivo con maior capacidade de investimento, a reacción do Bloque Nacionalista Galega foi inmediata e contundente. Exiximos respostas claras, depuración de responsabilidades e medidas efectivas. Calquera caso de corrupción debe ser investigado en profundidade e ata as últimas consecuencias. Por iso, demandamos no Congreso a comparecencia urxente do Goberno. Solicitamos unha auditoría de toda a contratación do Ministerio de Transportes para que se poñan en marcha medidas firmes e contundentes que garantan o estricto cumprimento da lei no manexo dos cartos públicos. O BNG é e será sempre exixente na depuración de todas as responsabilidades, tanto de quen se aproveita desde as institucións públicas para lucrarse, como quen desde o ámbito económico procura por o boi ou o doga ao servicio de intereses particulares. Non vamos facilitar nunca un goberno de dereita e ultradereita. Se alguén sabe de corrupción, ese é o Partido Popular. 12 ministros de Aznar estiveron imputados por corrupción. E o goberno de M. Rajoy caeu polo caso Gürtel e a corrupción generalizada do Partido Popular. E na Galiza son tan abondosas como acreditadas as prácticas opacas, caciquís e corruptas do PP en favor de empresas de amigos, con escándalos como o sobrecuste dos 470 millóns de euros no Álvaro Cunqueiro. A existencia de máis de 1.500 contratos menores por un importe de case 5 millóns en favor da empresa dirixida por do aquel presidente Feijóo. O bloqueo antidemocrático e ilegal a que o PP someteu a Comisión de Investigación sobre todas estas irregularidades aberto no Parlamento de Galiza, impulsada polo Bloque, deixou en evidencia como o Partido Popular non só pode combater a corrupción, senón que é partícipe dela. O acceso da dereita e do ultraespañolismo ao goberno central cun executivo PP-Vox non viría a resolver ningún problema e sería, ademais,
garantía de políticas antisociais, antidemocráticas e antigalegas. Mas como tampouco aceptamos a carta do medo á dereita como cheque en branco que o goberno pretende, o PSOE debe demostrar con feitos áxiles e contundentes que quere combatir claramente a corrupción, caia quen caia, e asumindo todas as responsabilidades que debe asumir. O BNG non é socio do actual goberno de Pedro Sánchez. O único que fixemos foi suscribir un acordo de investidura con importantes compromisos para a mellor atención das necesidades e intereses de Galicia e dos galegos. Pero, como dixemos desde o inicio, ficamos cas mans libres para facer valer Galiza no Congreso, sin dependencias nin subordinacións, e cun compromiso inequívoco cunha verdadeira regeneración democrática, co avance en dereitos e liberdades, desterrando a corrupción pública. E para rematar, que vostede nos fale de degradación do marco democrático e de tufo dictatorial, como pon a exposición de motivos desta moción, despois do que acabamos de vivir no punto 2 da orde do día no pleno de hoxe, pois eu considero que é bastante osado. Nada máis. Sí. Venga, iso é. En primeiro lugar, quero amosar o meu rexeitamento a toda, con mayúsculas, corrupción, incluída a do PP de Aznar, Rajoy, Aguirre, Zaplana, Camps, Crespo, e sigo. Pero un PP condenado xa por corrupción nunha histórica sentenza e con aínda 28 casos pendentes de ser axuizados este ano, con máis de 150 cargos imputados e un Vox que os apoia, sancionado polo Tribunal de Contas por financiamento irregular, non nos van dar leccións a ninguén. Vostedes están nerviosos porque aínda está pendente a chamada peza principal do caso da Caixave do PP. Tocará en novembro deste ano. E piden eleccións, pero pensan que son vostedes unha boa alternativa? Teñen modelo de goberno? máis saladas críticas, insultos, bulos e perrenchas de patio de colexio no Congreso dos Deputados? Ao mellor non lles gusta que con Pedro Sánchez Galicia recibise os maiores recursos da súa historia, 10.834 millóns de euros máis este ano polos servizos públicos, un 40% máis de investimentos que con Rajoy, máis de 15.000 millóns de euros para modernizar infraestructuras, empresas, cidades. En vivenda, 3 de cada 4 euros investidos en Galiza proveñen do goberno socialista. Fronte a isto, o PP, cando gobernou en Madrid, paralizou proxectos nos nosos concellos. E na Xunta recibiu máis de 5.200 millóns de euros entre fondos europeos e estatais, pero só executou un terzo. Non é falta de cartos, é falta de vontade e de modelo de goberno. Por tanto, voulles ofrecer unhas propostas para incluir na súa moción. Primeiro, que se acorde que o seu firme compromiso coa defensa do Estado de Dereito, da independencia xudicial e da loita contra a corrupción, sexa cal sexa o partido político ou persoa implicada. Segundo, o seu apoio á actuación rigorosa e transparente das institucións públicas e das forzas e corpos de seguridade do Estado na loita contra calquera forma de corrupción. Terceira, a súa condena rotunda á utilización partidista da xustiza como ferramenta de persecución política, como quedou demostrado co arquivo da chamada Operación Pulpo 12 anos despois, unha trama orquestada desde o PP para destruir políticamente o actual secretario xeral do PSDG. Cuarto, a súa exixencia de que se depuren responsabilidades políticas no Partido Popular, comezando pola dimisión de Elena Candia, vicepresidenta do Parlamento Galego, quen activou esta operación mediante a entrega de anónimos falsos a instancias de Feijóo e Rueda, e que foi premiada con cargos institucionais polo PP en lugar de asumir as súas responsabilidades. E quinto, e última, a necesidade de blindar a política local fronte á utilización partidista e difamatoria das institucións, preservando o bo nome dos concellos e centrando a acción municipal nas políticas que melloran a vida da veciñanza, afastando os plenos do barro da confrontación estatal e do uso político da mentira. Grazas. Están de acordo, claro.
Fíxense que o BNG non lle gusta o bipartidismo, evidentemente, como lle vai gustar. Se é xusto o contrario. Pero o bipartidismo non é cousa do PP e do PSOE. O bipartidismo é cousa dos españoles. Fai poucos anos, un pouco antes de chegar Pedro Sánchez, parecía que o sistema bipartidista se iba a descompoñer. E resulta que acabamos de ver, despois de, xa non sei exactamente cando foi aqueles, pero debe haber como uns 10 anos, aqueles situacións famosas onde decían algúns de izquierda, sobre todo, e que apoyaban algúns nacionalistas, que viña unha nova política. Pois a nova política sencillamente nos levou a unha situación peor. Eses novos partidos que emergeron, que ahora mismo volven a estar desaparecidos, prácticamente desaparecidos. Aí está Podemos, que tiña casi tantos diputados como PSOE, ahora mismo está con 2 partidos a punto de non sabemos cal vai ter algún diputado e cal non vai ter. É verdad que por a dereita tamén se fraccionou, que agora mesmo hai un partido que se chama Vox, pero non é máis ultra do que é, pois eu que sei, o Bloque pola izquierda, ou a esquerda, ou Podemos, ou R. Batasuna, que agora se chama de outra maneira, se chama Bildo, ou a ver, que chamame Esquerra Republicana, que agora se chama, a ver como se chama, que agora xa se me foi. Vale, o sea, eses son todos partidos de extrema izquierda que ustedes, cando falan de extrema, só falan da extrema dereita. Tamén non entendo por que dicen eso, claro que entendo, porque esa é a posibilidade que teñen ustedes de manterse no goberno cando ganan e cando perden. Xa sei que tamén hai algún partido de dereita que son tan inteligentes, estou falando do PNV ou de Convergencia, que son máis de dereitas, creo que incluso que a Vox, pero que como saben que poden sacar tallada de todos os españoles, pois lles dá igual gobernar ca extrema izquierda, con un goberno comunista como o que temos agora, que gobernar con un goberno de centro-dereita. Lle dá exactamente igual, con tal de que os recursos se vayan para onde eles lles interesa. Pero bueno, alá eles e os seus ciudadanos, xa veremos que situación os vai levando ao largo do tempo. Usted dice que o bipartidismo é un descrédito na sociedade. Eu digo que non. Xa o dixen fai moito tempo. Xa o dixen cando empezou a haber ese auge de partidos. Eu pronostiquei que íbamos volver ao bipartidismo, que íbamos volver a ver uns partidos máis ou menos, que un pode ganar, un pode ter 20 diputados máis, 20 diputados menos, pero esa é a situación a que estamos volvendo, porque se viu que a gobernabilidade nun país como o noso, con esa maraña de partidos, bueno, non como o noso, non, en toda Europa estuvo pasando, a gobernabilidade é prácticamente inviable, e a situación de saltarse a Constitución, de saltarse as leyes, de saltarse o Estado democrático, eu non sei como me propón estas propostas a responsable do PSOE. Defensa do Estado de Dereito, defensa das forzas de seguridade, as que ustedes estaban atacando hai poucos días. Ustedes non se acordan que fai poucos días que querían investigar o teniente coronel da UCO, que ahora mesmo non recordo como se chama? Ustedes non saben que fai pouco tempo retiraron a confianza a un coronel das forzas de seguridade porque non era da súa confianza? Eu eso non o vim facer nunca na democracia en España, e non o vim facer nunca en ningún país europeo democrático. A non utilización da xusticia. Bueno, xa lle contestarei despois, vou acabar de contestar yo ao Bloque. O Bloque é contundente, e exixen explicacións. Pero bueno, só faltaba que non exixiran explicacións despois do que está pasando. Pero ustedes están na mesma línea, están no mesmo apoio. Todos os partidos que non son só están apoiando o goberno, porque non fai falta que haxa moitos que o deixen caer. Home, ustedes non serían suficientes, é verdade. Que ustedes teñen tan pouca representación en España,
aunque dicen que son a voz de Galicia, pero no fondo eso se ve ali. Realmente ustedes saben que lle retiran o apoio ao goberno, que mira que non lle costaba nada. Ustedes que son tan demócratas, ustedes que son tan impolutos, pues podían haber retirado o apoio ao goberno, non pedir explicacións. Pedir explicacións xa só faltaría que non lle pediran explicacións. Explicacións hasta lle piden os do PSOE, os do goberno. Pero é que ustedes, como partido político independiente, e que además dicen que non tuveron un acordo de legislatura, pois resulta que se manteñen, igual que a Corderitos, mantendo a Pedro Sánchez no goberno. Igualito que a Corderitos. O sea, explicacións, hombre, claro, con eso é suficiente. Exíjanlle que convoquen eleccións, é o que teñen que facer. Porque ao mellor resulta que volven a ganalas, pois xa está, non pasa nada. Cos que somos demócratas aceptámoslo perfectamente. Aceptamos hasta non gobernar cando ganamos. Ustedes gobernan moitas veces sin ganar. Eso tamén non facía Franco nos seus mellores tempos. Convocaba eleccións e despois gobernaba igual. Ganara quen ganara. Non se ríe, porque usted claro que lle fai gracia. Pero tamén a mí me fai gracia se non fora tan grave. Se non fora tan grave tamén me faría gracia. Non, pero hai moitos países no mundo que hai eleccións e non son democráticos. Pois aquí vamos nese camiño. Porque nos saltamos a Constitución, nos saltamos as leyes, etcétera, etcétera, non? Bueno, ustedes son todavía máis demócratas, os do bloque, todavía máis. Dicen, ustedes nunca facilitarán un goberno de dereitas. Ou sea, que cando os ciudadanos decidan que gobernan un goberno de dereitas, por ustedes non lo aceptarían tampouco, claro. Tan demócratas son que aunque os ciudadanos digan que teñen a maioría, ustedes dicen que non o aceptarían baixo ningún concepto. Eso é auténtica democracia. Non me extraña que se rían. Pero se queren rir de todos nós, pois é o seu problema. De momento sabemos o que temos que facer e facemos o que debemos facer. Pero que hai frases e expresións que os retratan como son. Claro. Nosotros non decimos que nunca apoyaremos un goberno do PSOE, non sei, pois xa veremos. Dependerá do que pase, do que propoña, non sei. Pero ustedes son contundentes. Nunca apoyaremos un goberno de dereitas. Da igual o que voten os ciudadanos. Ustedes estarán en contra. E que os ciudadanos a ustedes non lles importa. Pois vai negar non é socio do goberno, é lo de quen é socio. Se o está mantenendo, se o está sostenendo. Se además ustedes dicen todos os días que teñen moita influencia en Madrid. Despois, a hora da verdade, non lles fan en caso, eso é verdade. Claro, é verdade que son moi poucos. Facer valer Galicia no Congreso, como van facer valer? Con que? Os seus socios non lle fan caso, ustedes diputados non teñen, entón malamente poden ustedes facer valer Galicia. Ustedes o que son uns propagandistas todos os días, e nos queren facer creer aos gallegos que ustedes son importantes en Madrid, que ustedes defenden os intereses dos gallegos. O que pasa é que os galegos son bastante listos, e levan 40 anos poñéndonos na oposición. Desde que se presentaron hasta hoxe nunca ganaron ustedes en ninguna elección en Galicia. Nunca. Alguna vez estuveron no goberno, pero por esas triquiñolas que ustedes fan algunhas veces. É como están en gobernos municipales ou provinciales. E o PSOE dice que rexeita toda a corrupción. Vale, pois exijan simplemente que convoquen eleccións. Non hai máis que fazer que eso, convocar eleccións e os ciudadanos depurarán as responsabilidades. Usted dice que o PP é o único que ten unha sentencia. Pois está equivocada. Pasa que ao mellor usted xa non se acorda. Pero, se non me equivoco, con Filesa Malesa creo que houve unha sentencia contra o PSOE. Non se acorda, non? Pois non se olvide. Que nese momento tamén houve corrupción en cantidad, pero corrupción da boa. Da que lle levaban o diñeiro aos huérfanos da Guardia Civil, da que lle levaban o diñeiro aos da Cruz Roja, etcétera, etcétera. O sea, corrupción da boa. Esa é a boa. Tamén houve a corrupción de cando lle levaron o diñeiro aos parados. Esa é a corrupción da boa. Eu digo que esa é da boa. Non nos van dar as leccións, non vão. É difícil darles leccións neste tema que saben máis que a nai. Pensan que somos nosa alternativa. Nosotros non pensamos nada. A alternativa é o que queiran os ciudadanos. Non é o que queiramos nós nin ustedes. Se son demócratas de verdade, convoquen eleccións e deixen que os ciudadanos decidan. E pois xa sabremos que é a alternativa. Se son ustedes, perfecto.
E dice tamén que máis investimentos que con Rajoy. É que ustedes teñen unha cara como cemento armado. Ustedes vanse do goberno xa por 2 veces deixando o país en quiebra absoluta, que estuvemos a punto do rescate. É máis, ustedes decían que había que rescatarnos. E como iba a invertir o goberno de Rajoy cando ustedes lle deixen un país en quiebra? Que é o que nos vai fazer Pedro Sánchez, a pesar da ingente cantidad de dinero que nos deu a Unión Europea. Que cada día temos máis deuda. O sea que por lo tanto nosotros evidentemente estaríamos de acordo con todo eso, estaríamos de acordo co Estado de Dereito, que a defensa do Estado de Dereito é o que facemos todos os días, a defensa das forzas de seguridade, non atacarnos como a ustedes, a non utilización da xusticia, evidentemente. E ustedes piden a dimisión de Elena Candia simplemente porque unha persona que lle chega un anónimo onde ten a apariencia de que hai un delito o pon en conocimiento da Fiscalía. Señores, Elena Candia non nos denunciou. A Fiscalía abriu un expediente de investigación contra o seu secretario xeral. A Fiscalía foi a que abriu o expediente. Entonces, se lle abre un expediente será porque había algún indicio. Que despois se probe ou non se probe é outra cousa. Pois se non se probou, ojalá. Se non había nada, pois perfecto. Pero é que ustedes botalle moita cara a pedir a dimisión de Elena Candia cando realmente está pasando no seu partido o que está pasando, claro. Despois do que está pasando no seu partido teñen que fazer algo, evidentemente. A ver se pretenden que todos señan iguales. Pois non son todos iguales. Hai moita diferencia. Hai moita diferencia. Unhos se levan o diñeiro para casa e outros non se o levan. Unhos van de juerga co diñeiro público e outros non van. Unhos fan un contrato ao irmão que ao mellor hasta se podría aceptar se o irmão fora a traballar. Hasta se podría aceptar porque non deixa de ser unha persona como a outra calquera ten dereito ao traballo. Se se fixo a selección correcta, que non sei se se fixo ou non, que parece que agora se pon en dúda tamén, pero se se fixo a selección correcta ten dereito a traballar, pero que non ten dereito é a non ir traballar, a non saber onde ten o seu traballo, a non saber quen son os seus, pero que vamos a ver. Pero que hai outras persoas máis contratadas en algún sitio que dicen que nunca foron a traballar, o reconocen elas mismas. Usted é iso que lle chama. Claro, é que ese tipo de cousas, e despois ustedes veñen a defender o Estado de Dereito, a defensa das forzas de seguridade, como lle dixen antes, que están investigando por parte dunha fontanera, como se dice agora, do PSOE, buscar a ver se hai algo que buscar nos membros da UPA, por si acaso, a ver se podemos desprestigiarlos. O sea, ustedes para ir contra o Partido Popular non lles importaría se puderan levarse por diante a quen fora. De que ustedes son terribles, son terribles. Ya non utilicen a xusticia. Bueno, eso é o colmo, non? Non hai máis que ver, non sei se saliu a sentencia do Tribunal Constitucional que iba a salir hoxe, ou que nos anunciou xa o presidente que iba a salir, xa o debe saber, porque o indio é pola mañá, decir, que a sentencia do Tribunal Constitucional iba a ser favorable. Bueno, como ele ten moitos contactos e moitos conhecimentos, pois será así, non? Ya solver a unhas personas que calquera que teña unha mediana noción do que é o Estado de Dereito, se pode aprobar unha amnistía para a xente que cometeu os delitos que cometeu, incluso contra as forzas de seguridade, altercaos, etc., reversión da Constitución española, etc., etc. E, bueno, pois, facemos unha amnistía para, como fixemos para amnistiar aos delincuentes dos seres, e non pasa nada. Entón, claro, eso é realmente a defensa que fan ustedes da xusticia. E revirten as sentencias do Tribunal Supremo coas sentencias do Tribunal Constitucional, cando nunca o Tribunal Constitucional debería estar para revisar as sentencias do Tribunal Supremo. Pero, bueno, é o que temos. Pero, de todas formas, por todo eso,
pensen como moitos dirigentes do seu partido que deben ser un pouco máis serios, que acaban de reconocer estes últimos tempos que hai que convocar eleccións. Eu vino estes días nos medios de comunicación que moitos antigos dirigentes do PSOE que agora deben estar arrinconados, porque ustedes, claro, todo o que non pensan como a ustedes o arrinconan. O sea, eu creo que a ustedes non lles ten medo moita xente. Non sei se os outros partidos políticos tamén lles teñen medo, porque claro, ustedes non van de broma. Cando alguén non entra na súa línea, pois cesámolo, apartámolo, fulminámolo, etcétera, etcétera. Pero bueno, eu creo que polo ben do Partido Socialista, que a min, sendo un votante que non fui nunca, nin penso serlo, da izquierda, me parece que convén que o Partido Socialista perda as eleccións, esa é a miña opinión, pero me parece que debe manterse con unha certa forza para que seña unha futura alternativa no futuro. Porque todo o resto, que xa o vimos, que xa o vivimos os españoles, desde logo é o caos máis absoluto. Todos eses pequenos partidos, eses nacionalistas, eses partidos emergentes, xa demostraron no que son capaces. Son capaces de, se lles deixamos un pouco máis de tempo, de destruir España. E desde logo algúns non nos gusta. Por lo tanto, nosotros pedimos que voten a favor esta moción e que recapaciten, e se non a votan a moción a favor, que recapaciten, e a ver se son capaces de facer recapacitar a Pedro Sánchez, e simplemente que non levan as eleccións, é que se presente, e xa dixo que se iba a presentar, que se presente outra vez, e se gana, pois será responsabilidade dos españoles que estén gobernando. Alguna intervención máis? Vamos pasar a votar a moción. Votos a favor da moción? 9. Votos en contra? 1. Abstencións? 3. Queda aprobado. Non sei se hai, me parece que agora, moción de urgencia, non? Non hai ninguna, verdad? No, yo no dije que no. Yo digo que... No hai ninguna presentada a mayores de urgencia, non? De agora mismo de Carlos. Antes da convocatoria de informativa de asuntos buenos, levamos varios meses facendo, presentamos unha segunda moción que non entrou a valorar en dictame da comisión. O que se fixo en plenos pasados non é o criterio que nós estamos de acordo. O que se fixo en plenos pasados foi demorar iso e defender a urxencia en pleno. Se quere cambiar de novo criterio, que se nos diga, por lo menos. Non vamos a cambiar ningún criterio, simplemente pregunto se queren presentar unha moción de urgencia ou non. Está presentado desde hai máis de 2 semanas. De urgencia non hai presentada ningún. Bueno, está como ordinaria, pero vostedes decir unilateralmente non meteron o correspondido. Hai alguna moción de urgencia, sí ou non? Pasamos ao siguiente punto, porque non hai de presentar ninguna moción de urgencia. Pasamos a rogos. Pero vamos a ver. Rogos. Para que quede claro que nós presentamos normalmente como ordinario. E desde a mesa do pleno se decidiu varios meses seguidos ademais que a defenderamos como urxente. Mire, non está no uso, mire, non está no uso da palabra, non está no uso da palabra, non está no uso da palabra, non quero que costen ato que está a decir. Non está no uso da palabra, e aviso por primeira vez. Avísenme que Vale? Vale, cando lle toca que é o que ten que facer se quere, senón pode estar calado. Primeiro rol, do BNG. Bueno, non sei o orden como é, pero creo que debe ser... Bueno, non temos máis que un rogo. O resto xa son preguntas. Do BNG. Se fai favor a señora secretaria, eu lei. Rogo solicitando a colocación de cartéis informativos nos colectores de lixo do Concello. Nos últimos meses comprobamos, a través de numerosas queixas e denuncias de veciñas e veciños de varias parroquias, que moitos puntos do Concello, os arredores dos colectores de lixo, presentan un estado lamentable, con presenza habitual de refugallos fora dos colectores e a miúdo con residuos que non corresponden con sistemas de recollida establecidos.
mobles, electrodomésticos, restos de obra, etc. Esta situación non só afecta a imaxe e a paisaxe do noso concello, senón tamén a hixiene, a saúde pública e ao medio ambiente. Consideramos que, entre outras medidas posíveis, a información dispoñível e accesível para a cidadanía pode ser un paso fundamental para fomentar un comportamento responsable cívico e que esta medida pode contribuir de maneira eficaz a mellorar o estado dos espazos comuns. Por todo exposto, sometes a consideración do Pleno este rogo, instar ao equipo de goberno a que instale cartaces informativos e claros nos puntos de recollida colectores de lixo de todas as parroquias, especificamente naqueles lugares onde se detecten comportamientos incívicos nos que se indique o tipo de residuo que pode depositarse en cada colector, os materiais que está expresamente prohibido depositar en cada colector, instruccións sobre como deben xestionarse os obxetos voluminosos, restos de poda ou roza e outros residuos especiais, o número de teléfono ou sistema dispoñível para a recollida de obxetos ou refugallos fora dos habituais, un recordatorio das sancións previstas pola normativa de aplicación en caso de incumprimentos. No seu momento se poñeron carteles informativos, creo que o siga vendo todavía en algúns contenedores, evidentemente se poden volver a poñer en alguna outra vez porque se van deteriorando, se van cambiando contenedores, pero eu creo que esa información a teñen todos os veciños, porque además cada cartel, cada contenedor xa dice que se pode poñer nel. E ademais hai unha instrucción desde fai moitos anos onde se recollen os enseres e os plásticos de silo os primeiros lunes, martes e miércoles de cada mes. A primeira semana de cada mes. Vale? Entón, eu creo que con eso, pues, en teoría, debería de estar todo o mundo a información e debería de... Se poñen contenedores a medida que se considera que son necesarios para que os residuos esteñan dentro, e hai residuos que non se poden poñer nos contenedores, por exemplo, os residuos de construcción, residuos de poda, etc. Pero que, ademais, ao mesmo tempo temos un punto limpio, que conoce todo o concello, que además está señalizado, onde se pode levar prácticamente todo tipo de residuos. Pero, a pesar de construir un punto limpio fai pouco tempo, pues mantuvemos esa posibilidad, porque é o que se viña facendo antes, cando non tiñamos, de ter esa recollida a pé de contenedor, a pé das casas, o sea, a pé de contenedor que está máis ou menos cerca de casi todas as casas, para que hai moitas persoas que ao mellor non ten medio de transporte para levar un mueble ou algo máis ou menos voluminoso ao punto limpio e que se lle pode recoller aí. Ou simplemente o que ten que fazer é poñer os primeiros días da semana, da primeira semana do mes, para que despois eso non esteña aí ao largo do tempo. Pero, bueno, evidentemente, ese é un tema de educación, de mentalidade, e que leva o seu tempo. Evidentemente, eu creo que evolucionamos moitísimo, desde os primeiros anos, onde, cando se empezaron a poñer os primeiros contenedores, a xente tiraba nos vertederos incontrolados, aunque pasara ao lado dun contenedor, e agora eso xa non sucede. Agora, generalmente, salvo raras excepcións, e sempre hai persoas incívicas, pois a basura está dentro dos contenedores, a basura se recolle nos contenedores e pode haber algún caso puntual onde alguén faga unha limpieza moi grande e non coñan dunha sola vez nos contenedores que hai diante, pero, bueno, eso tampouco podemos calcular e realmente vamos poñendo contenedores a medida que fan falta, a medida que crece a población, a medida que hai máis demanda, porque ademais lles quero decir que temos unha demanda enorme, generamos unha cantidad de kilos, de toneladas, de kilos por persona, por do nivel de calquera ciudad das máis importantes, non? O cual, pois creo que por un lado pode ser malo porque generamos moitas toneladas de basura, por outro lado demostra que debemos de ter un nivel económico bastante elevado porque ese é un dos índices que casi todo o mundo ten en conta cando se genera moita basura porque hai un certo nivel económico na zona pois elevado, non? O cual por ese lado nos satisface, por outro lado nos preocupa, pero iremos seguindo traballando e procurando que eso haxa os menos vertidos fora posibles e os vayamos controlando e limpiando, que moitas veces o facemos, algunhas veces incluso con personal municipal, outras veces cos que están facendo a recollida dos contenedores para manter nas mellores condicións, pero eu pido desde aquí a todos os ciudadanos
e por suposto os que estamos aquí que tratemos de ser o máis cívicos posibles, que tratemos de os residuos poñeros dentro dos contenedores, porque non sempre quedan dentro dos contenedores e despois eso crea un problema grave para recollelos, e a veces tamén con animales que andan por fora, que poden ser animales salvajes ou domésticos, pero que tamén rompen bolsas, etc. ¿no? Porque ademais, insisto, sempre mantemos o compromiso de poñer contenedores onde fan falta, a veces hasta sin que non lo digan os ciudadanos, sino simplemente con que os que están recollendo basura detecten que os contenedores están sempre cheos e con basura fora, pois automáticamente aumentamos o número de contenedores, porque creemos que é o mellor que podemos facer, non? E pasamos ás preguntas, non? Non hai ningún rogo máis, non? A pregunta non sei se vamos por orden ou non, porque tampouco, ahora como non vexo... A pregunta do Xoe. Non fai falta que lea a parte de arriba, sino simplemente con ler a pregunta en si, cales foron concretos vertidos, tal, etc. Preguntas: cales foron concretos vertidos con exceso de amonio dos que se fala no expediente sancionador? No. Que é el expediente sancionador 27/0059/23V contra o Concello de Outeiro de Rei de la Confederación Hidrográfica do Miño Sil, organismo autónomo. Por que non se fixeron os autocontrois anuais dende o segundo trimestre do ano 2021 ata o momento da sanción? Estánse facendo ditos controis anuais como establece a Lei de Augas? Pois sí, estánse facendo os controis e realmente en ese momento por unha confusión ca empresa pois non se deberon pasar eses controls, agora estánse facendo. E cales foron os vertidos concretos? Pois eso non o sabemos, eso é difícil de detectar, é difícil de saber e bueno, a Confederación Hidrográfica eu creo que sendo bastante estricta pois nos puxo unha sanción e simplemente despois de haber feito un recurso e non aceptalo, apagamos. Xa me gustaría que a Confederación Hidrográfica fora tan estricta que a limpieza dos ríos e con mantenimiento da calidad da auga, que nos costaría bastante menos aos concellos ser capaces de depurala e de mantela en boas condicións. Pregunta no BNG, non sei se vamos por orden, pero cantas temos? Más de unha, dúas... Bueno, hai outra que é exactamente igual. Entendo que é igual. Que pregunta o mismo. Vale, ou esa primeira. É igual, sí. Cal é o motivo polo que o Concello de Outeiro de Rei omitiu a presentación de datos da Confederación Hidrográfica Miño Sil, polo menos, entre o segundo trimestre de 2021 e marzo do ano 2024? Cantas denuncias teñen sido interpostas contra o Concello de Outeiro de Rei dende o 21 de marzo de 2023 e ata a actualidade por non ter sido presentados estes controis? Está o Concello de Outeiro de Rei ao día na remisión dos datos relativos á auga e á súa calidade aos organismos competentes na materia ou seguen sen se enviar? A denuncia baséase nun dos seus motivos en cifras alteradas de DBO, demanda biolóxica de oxígeno, que é un parámetro que indica a presencia de materia orgánica xeralmente fecal na auga, o que pode ser elocuente dunha mala depuración ou dun mal tratamento químico na depuración da auga. Que está a facer o Concello de Outeiro de Rei para solucionar este problema e deixar de verter auga contaminada aos ríos da localidade? Eu creo que hai dúas cuestións que son diferentes ás preguntas de antes. Unha é cantas denuncias teñen sido interpostas contra o Concello, eu creo que son esa. E outra que está a fazer o Concello de Outeiro de Rei, porque a resto xa contestamos, que está a fazer o Concello de Outeiro de Rei para a solución para este que está a fazer o Concello de Outeiro de Rei para solucionar este problema de deixar de verter augas contaminadas aos ríos da localidade. Sencillamente non está vertendo augas contaminadas, ou solamente un caso, pero o Concello de Outeiro de Rei está a diseñar un proxecto para unha nova depuradora, algo tan grande como eso. Seguimos. Outra pregunta. Pregunta do BNG: por que o Concello de Outeiro de Rei non preveu este ano ningunha actividade no mes do Orgullo nin para o día 28 de xuño?
Que acción realizará o Goberno local para a visibilización do colectivo LGTBIQA+, e ou garantir un concello libre de violencia e discriminación cara ás persoas por mor da súa orientación ou identidades sexuais? En que punto está a posta en marcha do CIN prometido por esta alcaldía como moi tarde para novembro de 2025 e que tería competencias en asesoramento psicolóxico e xurídico tamén para o colectivo? Vale, pois simplemente por ningún motivo non se preveu ninguna actividade no 28 de xunio. E que acción realiza o Goberno local para a visibilización do colectivo LGBTI, pois non realiza ninguna actividade para garantir o Concello libre de violencia e discriminación cara ás persoas por mor da súa orientación ou identidade sexual. Nosotros temos unha mesa contra a violencia de género onde creo que tratamos todos esos temas que poden afectar a todos estes colectivos e con eso, pues, en principio, creemos que estamos cumplindo, non? Con respecto a en que punto está a posta en marcha do CIN, pues evidentemente estamos esperando a ter algún local que espero que nun plazo non moi largo pues teñamos libre e aí podamos fazer a instalación. Outra pregunta. Pregunta do Benega. A que espera o Concello de Outeiro de Rei para iniciar o diálogo oportuno coa propiedade da Pontella e a Confederación Hidrográfica para recuperar este ben patrimonial que refírese a Pontella de Ensua do Mayordomo? Que plan estructural e integral ten o Concello para a recuperación ou conservación do seu patrimonio? Que actividades realizará o Concello para procurar que os bens que forman parte da lista vermella neste momento, a Torre de Taboi e a Pontella do Mayordomo, deixen próximamente de estalo? Con respecto ao primeiro, non temos contacto coa propiedade porque non está moi claro que son os propietarios, pero bueno, a mellor ese tampouco non é unha actuación prioritaria. Nosotros actuamos en moitas cuestións de patrimonio e evidentemente temos que priorizar e vamos priorizando en función das disponibilidades económicas e aí están outras administracións, como decía antes, que as aportacións que nos fan a distintos tipos de inversións que necesitamos e evidentemente, como a todo, temos que priorizar. Que plan estructural e integral ten o Concello para a recuperación e conservación do seu patrimonio? Non temos ningún plan, pero non é necesario ter un plan, o que hai que ter a iniciativa e ganas de facelo e, sobre todo, disponibilidade económica, que volvo a insistir, aí deberíamos de ter máis axudas de outras administracións que non temos. Que actividade realiza o Concello para procurar que os bens que forman parte da lista vermella neste momento en torno a Torre de Taboi e a Ponte do Mayordomo deixen próximamente de estalo? Bueno, pois eu sei que os concellos temos competencias en patrimonio, pero non temos recursos. Entonces, as administracións que realmente gestionan os impostos dos ciudadanos pois son as que teñen que poñer os medios e non pedirlles ás administracións locales que generalmente son casi incapaces de prestar os servicios básicos aos seus ciudadanos e que para prestalo hai que fazer un gran esfuerzo de gestión, pois evidentemente nosotros poderíamos dedicar recursos a eso, dedicarlos a outras cousas prioritarias os servicios dos veciños, pero en principio nosotros nos preocupa todo eso, facemos cousas en todo eso, todos os anos dedicamos recursos económicos ao patrimonio, evidentemente nosotros establecemos as prioridades e nos gustaría poder dedicarlle máis recursos ao patrimonio, pero bueno, tamén nos gustaría dedicarlle máis recursos ás carreteras, tamén nos gustaría dedicarlle máis recursos aos nenos, tamén nos gustaría dedicarlle máis recursos aos maiores, tamén nos gustaría ter máis postos de traballo, etcétera, etcétera, etcétera. Tamén nos gustaría dedicarlle máis recursos a todos os temas da xuventude, pero, evidentemente, volvo a decir, nosotros somos un concello de un tamaño pequeno, entre comillas, porque somos dos que máis estamos crecendo, estamos
nos últimos anos pasando a moitos concellos que antes tiñan unha población máis grande que a nosa, agora teñen máis pequena, pero evidentemente non temos a capacidade para facer todo o que se lle ocurre á oposición, que tamén se nos ocurre a nós, pero evidentemente nós non traemos iniciativas, que xa o teño dito moitas veces, ni nas traemos, ni nas aprobamos, se non vemos a posibilidade de ejecutalas nun plazo corto. Porque en política se pode fazer algo que é moi sencillo, prometer, e despois ir cambiando de idea como fai o presidente do gobierno. Pero eso nosotros non vamos a facer. Nosotros nunca vamos a promover iniciativas que sepamos que non se pode levar a buen término nun corto plazo, aunque nos parezca interesante. Nosotros estaríamos a favor de restaurar, de recuperar o patrimonio. A prueba é que facemos cousas como temos intervenido, pois eu creo que na imensa maioría das iglesias a petición dos veciños de todas as parroquias, como acabamos de facer, pero adquirimos un terreno para recuperar unha parte importante do centro histórico de Outeiro, con un coste máis elevado para levar a cabo un centro de día, e aí estamos para recuperar ese patrimonio, pero evidentemente todo vai ao ritmo que podemos, todo vai ao ritmo que a financiación o permite, e polo tanto nosotros non vamos a cambiar esa tesis, porque además creo que dá un resultado, non diría o bon, porque bon sería con moitos recursos, pero dá un resultado aceptable e comparable con calquera outro concello que teña a capacidade de recursos que temos nós e que teñamos a axuda das outras administracións como temos nós. E creo que non temos máis asuntos para este pleno, me parece. Señor secretario, creo que non. Tenemos cosas de Marrocos. Se pode usar un minutillo tú. Se non pode pasar nada, pero estou a pedir. Pero dentro desta pregunta. Da orde do pleno. Dentro desta pregunta. Non, dentro do xeral do pleno. No, entonces acabamos, e despois se quere decirnos algo, podenos decir algo. Eu quero vos decir algo a todos ustedes antes de que se levanten, que invitaros a todos os membros da corporación a Feira de Artesanía, que será o día 5, e a inauguración farase ás 12 da mañá aquí na Plaza do Concello. Non habendo máis asuntos, levantamos a sesión. Se nos quere decir algo agora, os criterios. Quería formar parte da asa do pleno, que claro, quería que nos faltara información, que é unha cuestión que, como lle dixen, ten que resolver. Acabamos.